Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a unha nova conversa aquí do Radar. Continuamos con esta quinta tempada. Estamos, como xa dixera noutra conversa, en Nadal, unhas lucecitas que hai aí, un arbolito que desta vez sí que se ve, os meus convidados non o ven, un arbolito moi bonito que me quedou aí. Unha conversa que me foi moita ilusión porque é curioso, casualmente, que un dos tres que está hoxe presente pasou pola canle fai 2 anos, vai facer, que veu a miña casa, aquí, veu aquí o estudio que teño aquí a facer unha conversa, gravar unha conversa, e agora volve acompañado doutras dúas personas para presentar o seu proxecto en solitario. Porque hoxe, xente, conversamos con Cibran, Fiz e Julián, que xa os vedes en pantalla. Como estamos? ¿Qué tal? ¿Cómo va ahí? ¿Qué pasa? Como estades, tíos? Que tal? Bueno, pues aquí estamos tomando o sol de Vigo. Sol de decembro, bueno, de novembro. Estades, o soleciño ben... Eu aquí encerrado no meu zulo, vos o soleciño, aparte ben potente, con música nova, proxecto novo, que se sinte con tantas cousas novas para acabar o ano? Uf, pues unha sensación bastante de casi ansia xa, de que todo o mundo poida escoitar. Bueno, ahora xa o estará escoitando a xente e tal, e, joder, un proceso que ao final chegou ao seu fin e que, bueno, que non deixe de ser o principio de outra cousa nova, ¿no? Pero xa tiñamos un montón de ganas de sacar isto. A primeira pregunta é un pouco obligada, non? Estas preguntas que vos van facer en todas as entrevistas que fagades, todos os lados, os que vaiades, vai ir un pouco por aquí, non? Pero é obligado un pouco porque Saibran, proxecto en solitario, te xuntas con estes dous homiños que tes ao lado, como surge todo isto? Como foi o querer dar este paso? Pois, a ver, a verdade é que foi así un pouco casi de forma orgánica e casi sin querer, ¿no? Porque aquí Fiz estaba producindo bases e tal, e empezou a decirme, va, pásoche bases. E eu, sí, sí, claro, pásame bases, non me vas Por que pasar non? bases. E, claro, o sea, sin tampouco máis maior pretensión que facer música e porque ao final é unha forma de ocio que é a que temos nós, basicamente. E empezou así un pouco desa maneira, tal, e hasta que chegou un punto que xa tiñamos, pois, que debíamos de estar cando empezamos a plantealo seriamente, 2 ou 3 temas, igual. Sí, un par ou tres, sí. Sí, o rollo foi arrancar, porque sí que levamos moito tempo como querendo facer algo xuntos, en plan, el e máis eu, porque xa con Mundo, Prestigio e outras movidas xa colaboráramos e tal. Bueno, e antes tamén, sí, sí, sí. Pero bueno, sempre nos apeteceu como facer un rollo os dous, e houve como un evento canónico que me pasou, que foi cando partín os pés, que rompín os dous pés tamén nunha caída, como nos comentabas tú do ombro e tal. E aí, pues, quedei encerrado en casa como un mes e medio, e pues aí empecé a producir como un cabrón. Claro, non podía andar ni nada, o único que podía facer era ver a tele e andar aí cos cacharros. Entón, pues aí meti un sprint e nada, saliron uns cuantos temas máis e logo pues sí que houve que definir un pouco que é isto que estamos facendo agora, o sea, que vai a ser, sabes? E bueno, pues Cibran xusto estaba empezando a producir con outra xente e tal, e dixemos, pues tío, isto todo metémolo aí nun disco e xa facemos o enmarcamos un pouco neste proxecto teu que estás facendo e aí está. Claro. E logo a Ju, pois o metimos porque, bueno, Ju Bueno, a mí me ensinaron eles unha noite, Fiz puso unha base no móvil, Ciudad empezou a rapear por enriba, que en plan, tío, por que non grabamos isto unha puta vez, sabes? Tan guapas, jodetedes máis. Empezamos así, ¿no? Un pouco, sí, tío, vamos a grabar isto, de repente, mira, podes gravar un baixo aquí, peña, vamos. claro, e xa chegou un punto que levaba tantos baixos grabados que xa foi como, bueno, pois... Xa eres un máis, o Ahora sea, eres parte del grupo. claro, non é que Ahora, colaborase ahora xa, un par de liñas de baixo para un tema, non, senón xa era como, hostia, que claro, son todos teus, pois, ala, estás dentro. Claro, Sí. non che queda outra. Efectivamente.
Pero, joder, é curioso, non? Como unha situación eso, foi moi orgánico, non? Foi pouco a pouco, pero como esa situación de romper os pés desa parte negativa, non? Que é jodido, pois non podes salir, non podes tocar, non? Que tiveches que parar un pouco todo. Aparte, me quere sonar que tiñedes algún concerto, de feito, tiñes nese momento, Tiñamos moitos Tiñamos concertos, tío. moitos, sí. Sí, en realidad foi unha liada porque, bueno, estábamos por aí de xira e, bueno, houve que buscar un sustituto e tal, e ademais era verán, me parece que por xuño, por aí, e, bueno, a ver, foi unha avería que flipas. Entón, claro, a min unha das cousas que máis me axuda como a non pensar en nada, pois é facer música xa sea con colegas ou eu solo na miña casa e foi un pouco modo terapia tamén, o sea, rollo de pois vou facer temas sin ningún tipo de pretensión Nin amigos. nin amigos, claro, porque estaban todos por aí e nada, e eso e pois en silla de ruedas están producidos todos, pero literalmente, ¿no? é unha parte, o sea, lógicamente dentro do malo, non? Dentro do que supón, pois, ter que parar os proxectos, ter que parar estar na casa en verán, non poder estar ca xente, aparte, claro, os teus amigos tocando, non poder nin ir a visitarte, nin nada, pero, bueno, dá lugar a que sacas música, bueno, estamos agora aquí falando, saindo cun proxecto novo, que é pouco romantizar, non, o negativo, pero que ás veces do malo sí que se pode sacar cousiñas positivas. Sí, claro. Sí, aquí está a proba vivinte. Ademais que se non se vai romper os pés, igual atropellaba un autobús esa mesma noite, sabes? Ojo. Esa non está. Podría ter pasado, claro. claro, é que cuidado que cando se fan de desgracia, no, es que isto me pasou, ojalá que no, xa, pero que igual se eso non te pasa, te cae un piano dun quinto piso e aí estás. Aí estamos. Tranquilamente, sí, podía ter sido, vamos, eu creo que de todo o que me podía ter pasado, eu, vamos, me quedo con eso 100%. E claro, ti empezas eso, estás mandando as bases, ti Cibran estás recibindo aí, estás, bueno, supoño que improvisando cousiñas sobre esas bases ou pensando letras, claro, dicíades que non estaba en vista facer nada, pero como foron eses primeiros temas? É dicir, que vos pasaba pola cabeza ahora de darlle forma sen vistas a nada? Que era eso, un xogo, non? Sí, a ver, ao final, pois é algo que eu creo que pasa bastante habitualmente aquí entre os músicos que moitas veces pois fas cousas simplemente porque son divertidas, ¿no? En plan, porque te botas unhas risas, logo ao final, pois mira, se o podes levar e terminar convertindo en algo que poidas enseñar por aí e que, bueno, pois vamos a falar en plata, que poidas sacarlle algo de pasta tamén. Sí. Pois chegado a certo punto, pois joder, pero xa te digo que tampouco era nada, sí que, bueno, é o que decía Fitz, levábamos tempo xa querendo facer cousas, pero sí que foi un pouco de, bueno, pois vamos a facer cousas e despois que as cousas nos leven A máis cosas. Efectivamente. Sí, tamén é un erro sempre, non sei, creo que comezar unha banda, en plan, vamos a ser unha banda de rap. E de repente te pos a tocar e dis, pues que non é rap, eu quería rap. E en plan, bueno, tío, mellor comezar de risas e se ao final eres unha banda de non sei que, pois perfecto, tío, sabes? Sí, porque ademais imagino que para vos os tres, claro, tedes outros proxectos, participades de outras cousas, e tamén encontrarse con, de repente, pois, facendo algo sen vistas a nada, simplemente estamos aquí cos colegas, pasamos ben, van funcionando, e sí, pouco a pouco, pois dices, oye, ahora vamos a sacar un disco, xa lle damos forma, ou xa, bueno, un disco, 3 discos que veñen en camiño, que ahora falaremos de todo o que vai a vir, pero claro, é moito máis levadeiro, non, facer así cousas sen pretensións, tamén para desintoxicar do resto de proxectos que, aínda que sexan vos e o pasedes de puta madre, pero tamén foi falta tamén como volver a que a música, facer música tamén para disfrutar e pasalo ben, gañar cartos como dicías ti Cibran, pero pasando ben e disfrutando do proceso, non? Sí, eu creo que hai un punto aí de que, o sea, eu creo que todo o que empezamos, bueno, polo menos eu, pero eu creo que todos, é un pouco tamén pois eso, por ocio, porque nunca te podes plantear tal e como está o panorama e obviamente sendo pois dunha estela así un pouco máis underground e tal, obviamente, se tú empezas algo querendo sacar un rédito, aí xa te estás equivocando, sabes? Eu creo, vamos. O sea, logo habrá xente que lle vaya guai facendo eso, pero
Pero, bueno, no noso caso, eu creo que o rollo o sea, está o que diste, non? É como super divertido e super distendido cando arrancas e tal, pero isto pasa con todos os proxectos, e logo cando chegas a un punto dices, vale, e agora que? Agora hai que facer algo con isto. Aí empezan como que en di os problemas, o sea, entre comillas, non? Porque aí xa é como xa tes que trasladar o que estás facendo no local a un formato, xa sea para tocalo en directo, xa sea para gravar, e, bueno, xa tens que empezar a tomar decisións, xa non é tan xa non é tan ilusionante, non? Porque xa son como jornadas de estar diante do ordenador, pois que si edita isto, que si non sei que, xa se parece máis a un curro, non? E eu creo que iso lle pasará seguramente a maioría de artistas que, joder, o sea, nos disfrutamos mogollón no estudio, pero home, sí que hai días que en romantizo o estudio o 100% non teño ni puta idea do que di, o sea, quero decir, hai días de estudio que son unha chapa infumable, sabes? Sí, Que logo ves o resultado e é a hostia, pero hai días que, claro, chegas a casa con tortícolis de estar aí co ordenador todo o día, coas cachas dormidas de estar sentado todo o puto día o cerebro fundido. coas orellas pitando e dices, hostia, molaba máis ao principio cando o único que había que facer era rollo, que toco aquí? Un si bemol ou un la sostenido? E como, bueno, pues, esa é a parte como máis divertida, ¿no? E logo chega, pois eso, pois, a parte que, bueno, que non sei a todos os músicos, pero polo menos a nós xa nos supón como máis, que xa se parece máis un curro, Sí, sabes? bueno, e xa excedendo o tema do estudio, todo o que ven despois, Sí, bueno, que eso sí que xa é toma de decisión tras toma de decisión, tras toma de decisión, de pensar, pois eso, agora teño un disco, agora a ver que fago con el. En plan, unha vez sabes que vas a facer con el, tens que pensar como vas a publicar, en que tempos o vas a publicar, bueno, todas estas cousas xa que rodean a burocracia. No música. non, Ah, no, Efectivamente, música. as cousas que non teñen que ver as cousas que non teñen que ver coa música, que, bueno, pois eso sí, é un curro ao final, é levantarte e responder mails e decir, como te había dicho en el anterior mail, non sei que, en plan, e bueno, a ver, eso ao final tamén tens que pensar que é con un fin último que é volver outra vez ao principio de todo, que é unha vez pasa toda esta mierda, volves a tocar outra vez e o volves a pasar ben, o sea, Sí. o objetivo é volver Esa, ás risas. esa ponte, Tamén non? tens Esa que facelo etapa. con peña con confianza, sabes? Hmm. O sea, se non tens que ter un pelín de confianza para montarte o pollo, en plan, Cibran, me cago en Dios, sabes? Esto igual non era así, sabes? Claro, porque Bueno, pues, cando ti, claro, facer esas cancións por xogar, non? Como dicimos así un pouco sen pretensións, claro, hai un tema, hai unha base, que a base estará máis currada, menos currada, as letras, a duración, todo isto que dá igual, non? É como, isto, pero claro, non é o mismo facelo así que dicir, pois, hostia, vamos a facer un disco, pois xa, pois os temas teñen que durar tanto, ou teñen que esta temática, ou facer isto, que claro, tomar esas decisións todas de dar forma, que é o que a xente moitas veces non é consciente do engorroso que é todo eso, de preocuparse, cousa que a veces dá igual ao final, de esta canción vai primeiro segundo, que non importan tanto moitas veces, pero que para vos sí que supón eso de, hostia, e con que empezamos? Cal é a primeira canción? Cal é a segunda? Disco, pero despois xira, despois non sei que, hostia, é que eso son casi máis horas que compoñer e gravar. Sí, normalmente son máis horas e iso é o que acaba tamén, eu creo que con moitos grupos, porque cando chegas a ese punto, o sea, sempre se empeza un pouco por diversión e cando se chega a ese impasse de, vale, a partir de agora hai que empezar a currar, ¿no? Entre comillas, pois aí eu creo que cando moitos grupos se dan con esa barreira de decir, hostia, tío, pois é que eu non quería botar o sábado mandando mails, sabes? Que veño de estar currando toda a puta semana e chega o sábado e quero tomarme unhas birras con os colegas e facer unha jam, sabes? Entón eu creo que, bueno, a ver, hai unha parte de curro, pero tamén logo que dice, verán, hai unha parte de si fago eu isto agora, probablemente haya esta continuidade que permita ao proxecto que volvamos outra vez en algún momento a fase compositiva, a fase dos ensaios e tal, que todo isto que eu creo que polo que o facemos. Bueno, e a fase dos bolos, claro. E a fase dos bolos, que eso tamén é guai, sabes? O sea, eso, hai como que comerse estas fases intermedias así un pouco máis de tal para chegar un pouco ao disfrute, ¿no?
de querer ter un grupo que máis ou menos é, vou a poñer moitas comillas, sostenible, sabes? Pero bueno, eso. Eu sostenible me refiro cando un grupo non che fai perder pasta, sino que te quedas a cero, sabes? Que xa O sea, non tens que eso meterlle é pasta, éxito. pero tú... Sí, eso para mí xa é sostenible, sabes? Mira, estás ahora presentando joder, que o nome, cuidadito co nome, dixeches, pa que poñer un nome corto? Atardecer armonioso con gotas de primavera, este primeiro disco dunha triloxía, dicíades, ou ese momento de dicir, vale, temos xa cancións, isto vai dar forma a un disco. Como foi ese momento no que xa se pon isto en serio e empezades a traballar en este traballo, ou en todo o que engloba esta triloxía que pouco a pouco ímos ir coñecendo? Eu creo que máis ou menos o momento no que, polo menos tal e como o percibo eu, foi cando xa tiñamos, aínda non estaban todos os temas feitos, pero xa empezamos a ir a casa de Ju, que ten un estudio, que foi onde gravamos todo o disco e tal, e pois xa empezamos a deixar de vivir un pouco no mundo das ideas e da maqueta eterna e non sei que, de dicir, bueno, escoitas no móvil e dices, bueno, pinta bien, podría ser un bon tema. E empezamos a meternos e a facer sesións de estudio largas e tal, e aí foi un pouco o momento que eu percibo como que dixen, vale, isto vai a ser algo, sabes? Non vai a ser, non é simplemente uns jajas, sino que pues, temos un traballo aquí entre mans. E vos presentades con Dormir é para cobardes, se foi o debut cando xa se deu a coñecer todo. Como foi ese momento? Porque imagino que falamos, non? Tes experiencias en outros proxectos, tes xa unha trayectoria, pero este é un novo proxecto, un novo comezar, é un novo todo o que estamos a falar. Como foi esa ilusión, esos nervios de xa empezar a presentar todo o que tedes entre mans? Boa pregunta, bastante, pois o que che decía antes, en plan, bastante ansioso ao final, porque sí que foi todo unha carreira de fondo, todo, o sea, todos os traballos, os tres no seu conxunto foron unha carreira de fondo, e porque claro, isto empezamos a facelo Hai tempo en xa. 2022, non, creo. Sí, sí. En 2022 empezamos a facer os primeiros temas e mira, estamos aquí a finais de 2025, o sea que 2 anos e medio así non nos quita ninguén para facer isto. E claro, pois eu creo que o primeiro tema de feito foi o de Dormir para cobardes. Sí, un dos primeiros. E claro, hai casi 3 anos que está escrita esa letra, está feita a idea, logo pois a grabación en estudio foi máis para foi en 2024, me parece. Pero bueno, que se dilatou moito no tempo e algo que eu creo que nos pasa aos artistas en xeral é que hai que aprender a xestionar os tempos da industria. E en este caso xa non son, non é que só sexen tempos da industria, non é un rollo de que eu fago unha canción, pero sello me dice que hasta dentro dun ano e medio non vas a facer nada. É un rollo de eu fago unha canción e ni siquiera teño nin idea de cando vai a salir isto. Claro. E máis estaban, eu que sei, ti falas de 2022 a 2025, plan, e co resto dos proxectos estaban saindo discos todo o rato, facendo giras con non sei quen, que era en plan... Isto era o que decías ti ao principio, de terapia, de vamos a quedar os tres, tío, e tocar con outra xente, ter outro ambiente laboral aí, e outro tipo de risas, e facelo guai, pero o sea, eu creo que as grabaciones eran en plan, hostia, tío, por fin estou tocando outros temas que non son de puto Mundo Prestigio, sabes? Que estou ata os huevos do disco de Mundo Prestigio que saiu este ano, sabes? É que, Era hostia, algo que molaba. casi 3 anos dándolle forma a todo isto, O sea, que estamos nun Bueno, mundo... Sí, di. técnicamente son 3 anos para este disco, porque para a triloxía inteira máis ou menos a cousa empezou alá por finais de 2019. O que pasa é que, claro, en plan, todo se foi complicando realmente. Bueno, isto non sei se é algo que vas a preguntar despois, pero xa te vou contar agora. Claro, o rollo foi que eu empecé a facer temas, en plan, así, un pouco igual que con isto, en plan, con Mou e con Cernadas e con White, xusto polo que decía Ju antes, en plan, por cambiar un pouco a forma de traballar, porque ao final tamén eu creo que é rico
creativamente falando, traballar con outra xente, porque ao final, pois eso, eu, por exemplo, Chicho e eu, que supoño que vos pasará a vos con Mundo Prestigio, temos a nosa forma de traballar, temos a nosa forma de facer música, está de puta madre, porque nos entendemos ben e facemos os temas fácil e rápido, xa sabemos que é o que quere outro, que lle vai a gustar e que non máis ou menos, pero claro, levamos 10 anos con Boyanca Costova e de vez en cando pois é un soplo de aire fresco e tes outras ideas diferentes e hai outros procesos que pois a mellor tú te esperas, porque eso, ao final, pois ao traballar con unha peña, pois tú dices, vale, se eu fago A, despois vai a suceder B. Pero cando chegas con outra peña, tú dices, vale, eu teño aquí A, e de repente hai tres ideas diferentes que ti non te esperabas en ningún momento, pero que poden estar mellor incluso, sabes, que o que tú estabas pensando. E ao final o xuntalo todo tes outra cousa diferente, que eso é o que está guai, en plan, e bueno, volvendo de antes, porque me estou indo que flipas con esta mierda, o rollo foi que eu empecé facendo temas con Ternadas e con White e con Fizi con Mou, tal, e de repente, cando había as suficientes cancións como para poder decir, bueno, isto podría ser algo, as escoitei e dixen, isto máis que un disco parece un recopilatorio de artistas, en plan de que digamos, va, Diputación de Coruña presenta el gran recopilatorio de non sei que, en plan, claro, e aí dixen, vale, hai que facer outra cousa, non podo sacar un disco con 3 temas producidos por un, 3 con outro e 3 con outro, porque eso sería unha puta mierda. Entón, aí foi cando empecé a comerme a olla e, claro, pois 5 anos pasaron hasta, bueno, 3 anos e pico hasta que dixen, vale, vai a ser esto, esto e esto, e despois 5 hasta que chegamos aquí, ahora. Que bonito é o mundo da música con todo o malo que ten. Para isto que vou a dicir, que algún me dirá vaya gilipollez ou non está bendito o que estás a dicir, pero ti tes unha parella, non, cando estás moitos anos, te cansas un poquinho tamén, non? É moi bonito, estás moi enamorado, pero a rutina é jodida. E ti queres sair desa rutina con outra persona e está mal visto, non está nada ben, está fatal. E na música, sin embargo, está moi ben visto que para sair da rutina dos teus grupos teñes outros proxectos. Eso é bonito, por lo menos na música, que se poida permitir isto, non? Que poidas liberar mente con outros amigos e non pasa nada, sigue todo palante, todo funciona perfectamente e non é raro. Claro, hai fallo. Sí, bueno, ademais, na música é un pouco tamén endogámica, sabes? En vez de como se fora unha parella, é como unha orgía de moita xente que moda lle follar nun grupo máis reducido, pero que pode follar con outra xente, sabes? Sen fallo. Entón é como un grupo de swingers, sabes? Ou algo así. Sí, realmente, un grupo de singers. Nunca o sea, estaba pensando outra reflexión, pero non o pensar así. A música é un grupo de swingers. Sí, canto máis canto máis tocas con máis xente, máis cousas che van a salir normalmente, o sea, cantos máis proxectos aceptas, pois normal é que pois un colega dun colega que tamén está grabando un disco che diga, oye, pois mira, este necesita que lle graben unha batera para este tema e este outro, e entón é como unha cousa leva a outra. Claro, eu creo que tamén é, o sea, é como o concepto rémora, pero con bo significado, sabes? Tío, ti se te xuntas con outra xente vas a aprender outras cousas, eles aprenderán algo de ti, ou, bueno, ou se non aprenden, pois que non pasa nada, claro, pero eu que sei, é onde pois eso, de repente tocas con un teclista e dis, hostia, tío, ese acorde, a ver, me podes ensinar un segundo, o levas para outro sitio, sabes? Está guai, sabes? Sí, porque aparte é eso, non? Que cando tes moitos anos nun proxecto, que é un proxecto que está moi marcado, que é certo que, pois, por exemplo, con Boyanca, pois podes improvisar ou non improvisar, pero sacar cousas novas, pero sí que é verdade que chega un momento no que podes ter ideas de algo que non vai encaixar perfectamente con ese proxecto que tes, que, sin embargo, a ti che mola moitísimo, a tes, estás aí e pensas, e dices, que quero sacar e, pois, saco algo novo. Joder, 3 discos. O sea, 3 traballos completos. Sí. Estamos co primeiro. Como presentaríades este primeiro? Como definiríades? Pues entramos aquí no mundo da autodefinición.
Tío, non sei, a mí Acota un pouco. Sí, é que, sabes cando vas a ver unha presentación dunha peli e o director fala máis da peli do que dura a peli? A mí nesas movidas de falar do teu propio arte, tío... A ver, É difícil, complicado. o sea, é algo que hai que facer ¿sabes? porque che pide todo o Sí, mundo. sí, sí. no, O sea, no fondo, se quixemos... digo vos unha cousa, é unha pregunta odiosa, é a pregunta máis asquerosa que se lle pode facer a un grupo, e non sei por qué, levo un tempo, dende que empecé esta quinta tempada, que preguntas como, defínete, ou fálame do traballo, non sei por qué, si que me estou convertendo en que me estou convertendo ou que pasa, que as quero facer, e son o sea, son horribles, porque realmente, o sea, pa qué, o sea, ao final, No, pero si está guai, pero é difícil, non sei, tío. O sea, non sei que te respondería, sabes? O sea, eu diría que é rap, Sí, un pero pouco friki. pero claro, en plan, pero tamén hai moitas outras cousas. Ao final, pois non sei, é Cibran, Fiz e Ju. Sí. Sí, o sea, a ver, eso, si hubiera que definilo, pero tampouco se pode definir como algo concreto. O sea, máis, eso, pois é unha confluencia de todas as influencias que temos entre os tres, un pouco, e xa está, e que tampouco hai, o sea, quero decir, digamos, música negra é a base de todo. Todo que sea funky, soul, dub, todo eso está aí. Y luego a partir de ahí, pues obviamente no somos negros, somos muy blancos. Moi blancos. Somos súper blancos, entón eu creo que o rollo tamén está aí, en plan, porque logo hai bandas moi guais, tío, precisamente de peña que se mete donde non debe e acaba facendo cousas moi interesantes. E eu creo que este pode ser o caso. O sea, eu diría que é moi interesante, sabes? O sea, se hai que definilo, é algo que se pode escoitar en plan de, hostia, eu creo que é unha... Este primeiro, falo do primeiro, eu creo que é unha rareza super guai dentro do contexto de aquí, de Galicia e de España, sabes? Obviamente, isto levas a Estados Unidos e xa o teñen escoitado, xa o escoitaron de mil formas diferentes. Pero bueno, é un pouco, son as influencias que temos. É o que nos mola tocar e pouco máis. sí, porque ademais, joder, un rap moi clásico, musicalmente o sonido, o ritmo é moi clásico, que eu isto que vou dicir é dunha persona que sempre digo, sempre que ven alguén rapeiro ou fala así un pouco, é o xénero que menos controlo, é o que menos música consumo, pero sí que teño a sensación do que eu estaba escoitando, do que me estaba chegando, que se estaba perdendo un pouco, quizás un sonido máis típico, entre comillas, non máis sen nada máis que isto é rap. E depois si xogas cas letras un poquinho máis divertidas, un poquinho máis frikis, non? Pero facer algo puro. Sí, a ver, que hai un pouco de todo tamén, o sea, non é todo puro, puro, pero bueno, sí que é verdad que a nivel as tendencias que hai a día de hoxe é un pouco como salirse da marxe, non? Pero bueno, que é o que decía un pouco Fiz, realmente, ao final é o que nos salía a nós, son as influencias que temos os tres e coas que confluímos os tres en pensamento e ao final, pois bueno, pois aí está o resultado. Sí, eu creo que é o que deu, ademais, o sea, sí, pois é rap clásico, pero non hai moitos discos de rap, bueno, en galego, pues non sei se haber algún, en castelán, non sei se hai algún con banda de verdade, sabes? En plan que non sei se un sampler de Bombo e Caixa e o resto de samplers. E creo que eso é o que dalle o punto friki, ademais, sabes, tamén. Home, pues sí, pues polo resto, pois sí, o Bombo e a Caixa siguen mandando bastante. Pero eso iba a decir, precisamente, o feito de música feita en directo, non simplemente samplear, que supoño que tamén fixo máis divertido todo o proceso, non? O poder... Divertido igual engorroso tamén por ter que gravar e ter que preparar todo eso, pero que a música sexa feita en directo, que se poida facer, dalle outro toque, non? A ver, ao final é moi fácil, o sea, fácil, non? Hostia, non quero decir fácil, pero é moito máis fácil reproducir, digamos, o que estábamos facendo nós, o estilo que estamos facendo, como se suele reproducir habitualmente, non? Porque, a ver, non sei que tiramos de sampleo, obviamente, pero igual unha capa ou dúas, como moito, por tema, sabes? Logo o resto sí que eso, pois é batería tocada, baixo tocado, sintes, todo o demais é tocado. Entonces,
Eu creo que así se consiguen varias cousas. Primeiro, se consigue que o que diste que o proceso sea moito máis interesante e máis divertido, e eso para nós, polo menos, creo que é a parte que máis nos mola de rollo, pois se coloco o micro aquí con este bombo e lle pego con esta maza, pois sona desta maneira, e se o movo un pouco e cambio isto, pois sona doutra. Sin embargo, pois hai xente que traballa, pois abro unha librería, ¿no? de bombos descargados que teño en Ableton, ¿no? E vou probando hasta que atopo un que me mola, ¿no? Que é outra forma de currar. A min, personalmente, non me... O sea, é como moi impersonal, sabes? Ese rollo. E non o critico, simplemente digo que para nós tería sido como moito máis fácil realmente facelo así, e nós escollemos este camiño porque nos mola, simplemente, e porque logo o resultado final, ademais de pues, ter ese groove que só lle pode dar un ser humano, que non hai secuenciador que che dé o groove que che dá unha persona, e pues, tes ese sonido característico que só vas a ter ti. O sea, tamén, eu creo que no estudio somos un pouco puretas, tío. En plan, canto menos utilicemos o ratón, mellor. Rollo, hostia, quero unha guitarra tal, en plan, hostia, Fiz, pues pilla a guitarra un segundo, sacamos o arranxo, microfonamos o ampli, xa o metemos pa aquí, non hai que estar buscando guitarras de James Brown ou de quen sexa, sabes? O sea, sabemos a sonoridade, sabemos cal quere que pues, mañá buscamos aí e facemos e logo así pois non temos que dar de cartos a ninguén tampouco, sabes? Claro. A mí hai outra cousa que me parece moi divertida que é, en plan, en isto en comparación co outro, que é a inmediatez dos arranxos, non? Quero dicir, tú tes feito unha cousa e de repente dices, hostia, molaba aquí facer un corte, vamos a probar. Tanto un pum, cha, buf, vale, así non mola tanto, vamos a facelo desta outra maneira. Claro, eso con unha máquina é un proceso informático, digamos, o sea, quitas, pos e dices, vale, a ver como sona, pum. Así é como de, fai, pum, tun chas, en plan, e xa sabes, eu o digo e lo fai, en plan, ou ao revés, sabes? E eso tamén lle dá outra dinámica diferente á composición que é, pois, eso, non é nin mellor nin peor, é diferente. En plan, No, a ver, cada forma ten o seu, lóxicamente, pa min as dúas serían imposibles de facer, que non son un negado para todo eso, pero imagino que o que dices, non, que es un sonido específico, si hai unha biblioteca de sonidos, aí podes ampliar non sei cantas cousas, pero igual ti queres te empecinas en algo específico e encontrar dentro desa biblioteca, aínda que hai mil sonidos, o que ti queres, seguramente non o consigas, e igual xa eso te fai querer cambiar todo porque nada encaixa no que queres, e desta maneira, pois eso, vos poñedes a probar, ata que, pum, isto é o que ten que ser, e ten que ser, non sei, mola máis, non? Entonces, o que estás a dicir, porque ao final é como todo vai o que queríades. Xa está, chegades a ese punto porque queríades e porque o podedes facer, e aparte, joder, sodes músicos, quer dicir, tedes esa capacidade de vos, que se non sodes músicos, pois bueno, claro, pois igual tirades do outro porque tamén contratar a mellor a 5 ou 6 músicos para que vos toquen todo, igual aí se iba de madre. Claro. No, sí. O sea, ata nos gastamos agora 300 pavos en percus para non pillar nada e nos compramos unha cortinilla, tío. O sea, podes imaginarte, rollo, non vamos a samplear unha cortinilla máis, a compramos, tío. Claro, sí, joder. Sí, ao final eso tamén é un rollo de que bueno, que a mí me pasa tamén cando vexo a xente que traballa con eso, pues, máis con Ableton ou con este tipo de programas, que a falta de límites. A falta de límites, ao final, eu creo que xoga moitas veces, por lo menos no meu caso, o sea, logo cada un tal, pero eu creo que só é xogar en contra, porque tú, hostia, cantos miles de plugins e miles de sonidos e miles de movidas tes para descargar, que é infinito, o sea... E ademais é que eso fai que só este a persona que está diante do ordenador traballando, sabes? Claro. En cambio, se estamos buscando un bombo dunha batería de Fiz, estamos os tres escoitando, movendo o micrófono, dicindo, en plan, tío, vamos a meterte unha almohada, un non sei que... Claro. E logo eso, sobre todo que os elementos son limitados. O sea, eu non podo coller de repente... O sea, podo, sí, pero me jodo o mes. Se vou a comprar ahora un bombo novo, sabes, en plan, me jodo o mes inteiro. Claro. Entón, é o rollo, eu teño isto, teño para elegir entre este bombo e este outro, ou esta caixa e esta outra. Teño esta baqueta e teño esta outra. Pois vamos a elegir co que hai, o que máis se aproxima, ou o que... E logo tamén te leva sorpresas, porque tamén decimos, parece que é un proceso super controlado,
pero isto pasa mogollón, que tú estás escoitando unha cousa na sala onde vas a gravar, cando eso pasa polo micro e chega ao ordenador, xa é outra cousa. Entón tú te crees que estás facendo, que estás grabando unha cousa e que vai a sonar de X maneira e logo eso, normalmente, eu creo que a experiencia é que eso logo te sorprende, que nunca sona igual que como tú te esperabas. E eso pode ser bo, pode ser malo, ou eu creo que podes simplemente aceptalo, sabes? Que o que tamén que como, tío, pues é así, tío, sabes? O sea, non hai máis volta que darlle. Logo podes ecualizar, podes buscarlle o sonido e tal, pero eu creo que tamén hai unha parte de saber conformarse co que hai e eso, tío, e non, sabes, como darlle demasiadas voltas ás cousas, tío, que logo perden esa frescura, sabes? Sí, Nes... totalmente. No, é que eso, eu estaba pensando xusto eso, en esas tardes enteiras de estar escoitando bombos, en plan que cando levas 300 bombos escoitados e dixeches, vale, me molaron 6. Pero cuáles? Claro, Como eran? En plan, os volves a escoitar e dices, vale, ahora xa non me molan estos, ahora me molan estos outros. Volves a empezar outra vez. E sí que é certo que eso, en plan, mola non ter a posibilidade moitas veces de chegar hasta o infinito, porque moitas veces o infinito é, pois eso, é infinito. Podes decir, vou facer un tema e podes tirarte unha semana inteira escoitando bombos. E Eso é aburrido, tío. Eso é moi aburrido. é que eu iba a preguntar precisamente un pouco por isto, de, claro, ao facer todos vos, darlle forma, escoitar, ir poñendo cousas, quitando cousas, en que momento, que isto é unha cousa que tamén me gusta preguntar moito, en que momento decides, vale, este é o tema, xa está, non se toca nada máis e que sea lo que tenga que ser cando a xente o escoite? A ver, eu vou de ser tres tamén, que se eres un solo, eso que comentas ti sí que pode chegar a ser tal, pero se é como cando grabas unha toma do teu instrumento e dices, ai, igual a caguei aquí, non sei que, apéñate di, tío, está guapísimo, pois aí é que está feito, sabes? En plan, escoitas ti solo o erro, cando os tres estamos cabeceando, é como en plan, non, sí, podemos facer máis cosas, sí, pero xa está, sabes? claro, a ver, e que eso ao final o punto por cada un, realmente. Sí. O sea, tú podes estar hasta o infinito, igual que antes, sabes? Tú podes decir, o escoitei agora, levamos unha semana sin escoitalo e agora de repente, pois me está o sampler un pouco alto. Vamos a baixarlle un dB. É necesario baixarlle un dB? Ou é necesario desfacer algo que xa chegaches á conclusión de que molaba? Ao mellor sí, pero moitas veces eso, pois hai un punto no que todo o mundo ten que decidir cando hai que publicalo. Porque senón non o sacas nunca. E creo que tamén é algo que vas aprendendo cos anos, de dicir, tío, se isto está así é porque outra xente o ve así, que non é como o vía eu, pero está guai, sabes? Sí, sí. No, a mí, por exemplo, me mola moito a peña que produce como movidas moi simétricas, sabes? Como moi... Pues que está todo como moi paralelo, non? En plan, que está como a batera e o baixo, aquí no centro, e logo, pues aquí tes unha capa melódica, aquí igual tes outra, e logo tes a voz encima de todo. O sea, a mí como esa forma, como casi como un pentágono, me imagino eu, non? Sabes, así como tal. Para min eso é a hostia. O sea, eu cando escoito unha mierda así, digo, buah, esto é a polla, sabes? Entón, a min, cando xa empezamos a sumar capas fora desa forma perfecta, que creo que a min xa é como que me perde un pouco non o interés, pero me perde como que xa lle estás añadindo fora das túas posibilidades. O sea, para min o tema ten que ser eso, o sea, e máis que estamos facendo rap, quero dicir, non estamos facendo, pues se fora o disco de Rosalía novo, pues, hostia, claro, en plan, pues venga, que si violines, que si tal, que está, ojalá eu poder pagar unha orquesta de violines para que me veñan aquí a gravar, pero como non podo, pues eu creo que hai que centrarse sobre todo en plan, tes estos elementos, colocalos de puta madre para que cada un este no seu sitio, baixo e batera teñen que mandar, porque isto é rap, entón ten que ser así, e a voz, obviamente, en plan a rapeada, e logo o resto, pois que sean pinceladas, que van entrando e saindo e tal, pero aquí o que che move é o groove. Entón, cando o groove está sólido, o tema está feito. Logo, o que lle engadas por encima, xa é como o tipo este da sal, sabes? Que lle botaba así o filete por encima. Pois eso é unha atrapallada, sabes? Eso é como para fardar solo. Sí, porque, a ver, ao final, o que decides é rap. Ten que mandar un par de cousas e tampouco lle vas a poñer 1000 movidas que tampouco seguramente non o pidan o tema, non? Hai que ir ao básico sencillo e o suficiente para que
para que chame a atención o que está sonando por debaixo da voz. Sí, e non ter egos no teu instrumento, sabes? Que o teu ego é esa canción final, non... Creo que eso tamén é algo de anos de saber calarte nunha canción co teu puto instrumento e dicir, tío, aquí non teño que tocar porque o resto está sonando que flipas e cando entre despois vai a ser máis guai. Claro. E creo que ese ego para Ransos fai ano que o superamos. É rollo, tío, onde quede mellor a canción. Hai que borrar todo o meu baixo? Pois dalle, tío, sabes? Non hai puto fallo. Sen baixo, perfecto, non pasa nada. Hai unha historia no primeiro tema, me parece que me estaba lembrando agora, porque eu non anoto moitas cousas cando fago as entrevistas, anoto 4 cousas, depois digo, igual tiña que anotar máis, que hai unha voz que non é a que tiña que ser, se non me equivoco, non? Sí, no estribillo canto Fiz porque non estaba grabado e chegou un punto que era como de hostia, hai que gravar o estribillo de O sea, Termedio para cobardes. isto que E estábamos xusto, falando de non poñer moitas cousas, en ese caso non é poñer, senón que faltaba. sí, aí nos quentamos un pouco porque, bueno, a idea en principio era outra diferente que ao final pois non puido ser e cando chegou o momento pois claro, de repente nos dimos conta de que non tiñamos gravada esa voz e xusto cuadrou que o único día que podíamos ir a gravar a voz eu chego, non sei se o día anterior pinchaba ou simplemente foi que me bebí uns poucos cubatas de máis e chego ali e digo, hostias, que non chego ás notas máis agudas. Claro, era como de, bueno, que facemos agora? E as opcións basicamente eran ou quedar in extremis e jodernos todos outro día porque sí, e tampouco sei, non me acordo se non tiñamos máis tempo, porque me parece que era así como de... Era chuchado. Era chuchado, hai que mandar sí. isto a masterizar en 3, 2, 1 ya, e foi como de, bueno, pois Fiz pode cantar, temos a sorte de que temos unhas tímbricas vocales bastante parecidas. Sí. E bueno, pues... Bueno, además que mola, sabes? Sí, no, que está guai, joder, que de vez en cuando se altere un pouco, porque xusto ademais en este disco non hai ninguna colaboración vocal. Entonces, bueno, hai unha colaboración vocal. Ai, oye, sempre vai quedar aí como a primeira colaboración vocal do proxecto. Efectivamente. Sí, sí, Bueno, eu non sei. fixen outra, tío. É É verdade. É certo que Hugo fai de San Pedro no ceo non se pode fumar e faz tamén de Señor Jodido sí, en Puretismo. É verdade. O sea, os primeiros, tú escoitaches o disco, Sí, tú, sí, ¿no? sí. Sí. Os primeiros joder, tal, eso Sí. O sea, non fingindo que se acababa de ata ese levantar. extremo facedes todo vos. O sea, nin eso está collido de ningún lado. O sea, esos sonidos... No. Aí sí que hai un rollo de que como hai como certos samples que son como míticos e se repiten, e hai veces que mola como facer ese guiño, non? En plan de, pois o que sei, un exemplo sería como o mítico este de Cypress Hill, que é un cabalo dunha peli que sona, sabes, esa mierda. Eso, si queres eso, está guai, porque é como un guiño, non? O unha metralleta sí que non a podemos conseguir, No, sabes? por exemplo, sí, Legalmente un no. sonido dunha... Claro. Pero, tío, si é que é o que falábamos antes, en plan, se o podes gravar ti, logo ademais que cada vez que os coitas, en plan, e que te botas unhas putas risas grabando que flipas, é eso, que non vai haber outra cousa de outro disco que sone igual, sabes? E eso é que é o mellor, tío, que hai. Joder, que maravilla, que maravilla. Mira, a mí me encantan estas cosas porque eu recoñezo que para encontrar detalles ou buscar esas capas escondidas me costa moitísimo. Sempre conto unha anécdota que escoitando o disco de Capital Boscov non me enterei de varias cousas e cando fun a gravar con Iago Blanco unha entrevista e me puxo un tema, de repente me enterei que había unha voz de María Galdón por detrás que eu non me... O sea, escoitara, pero non me parara a pensar. E claro, saber estas cousas me flipan, porque como esas cousiñas que están ocultas ou non tan ocultas, non? Pero que non te das conta, mellor escoitase. Non te paras a pensar de quen pode ser quen fai ese sonido ou de quen pode ser a voz, porque a mellor non cae nese momento. Joder, está guapo estas cousiñas, o sea, me mola saber aí un pouco isto.
Sí, son esos detalles ao final, en plan que son casi, pois é o que dices tú, son casi máis internos que externos porque moita peña, home, pois eu que sei, quen conozca a Who sabrá que é a voz de Who porque é unha voz bastante reconocible e tal, pero o resto da peña pois dirá, va, pois pillaron aquí un gicho e un gicho X que dixo estas cuatro tonterías e xa está, sabes? Ou eso, en plan, detalles ocultos en este disco creo que tampouco hai moitísima cousa así. No, a ver, mira, falando de esto, sí que é verdade que, mira, por exemplo, no de dormir, sí que ao acabar o tema, en plan, collín o cacho este de, bueno, que é mitiquísimo do lugar, sabes, Ah, bueno, sí. bueno, que o chamo galloso e lle Sí. di, bueno, vaite, sabes, non me toques os collóns, non sei que. E eso era como, joder, en plan, escoitando a letra, me encaixaba tan guai aí nese sitio, inda que é tan mítica esa mierda, sabes, que xa saliu nos zapis desde hai Eliminado, sí, 20 sí. anos, sabes? Pero era como, tío, este é o momento perfecto para esta frase, sabes? Entón aí sí, aí colles e te vas á biblioteca De YouTube. efectivamente, e aí sí que eu creo que hai veces que merece a pena, sabes? Pues máis que nada porque quen o recoñeza, pues dirá, hostia, mira como meteron aquí. E tamén nos malas explicadas, sabes? A min, igual que a ti te mola saber esto, a mí tamén me mola saber o dun disco random, e te enteras en plan, hostia, pois este era o irmán do cantante, tío, facendo a trompeta ca boca, tío. Claro. Eres guau, guapísimo, sabes? Sí, Que a min esas historias me flipan. Mira, este disco, primeira parte da triloxía, este Solpor, non? Esta primeira parte, o... sí, o atardecer como o seu propio nome indica. Sí, son gilipollas, vale. Eh, claro, estaba pensando, digo, Solpor, claro, sí, o sea, vale. A veces me sorprendo de lo idiota que soy. O sea, é increíble como son capaz de respirar e falar a vez. A veces non moi ben, pero... Bueno, son sinónimos, tío, non te machaques tanto. Claro, non hai falla. No, que pasa, sou unha persona que o único bo que teño é a barba, a inteligencia non está. A barba sí, e me leva as miñas horas a acicalala, así que xa está, non podo ter todo. Entonces este primeiro disco, este primeiro traballo, supoño, como falábamos antes, está esta parte engorrosa, non? De elixir as cancións, darlle forma, parte engorrosa de facer promo, que é divertido a veces, pero tamén tens que dedicar horas a falar ca xente, ir a sitios, moverte e tal, e chegará agora a parte outra divertida que é tocar en directo, que é levar todo isto a enriba dos escenarios. Sí, no, a verdade que ganas, estamos agora cos preparativos xa empezando con ultimar os preparativos. E, bueno, a verdade que bien de ganas xa de presentar todo isto en directo. Un Sen, montón de sorpresas, vai haber. claro, iba a decir, sen contar lóxicamente non se poden contar moitas cousas, hai que deixar aí a que a xente o podamos ver en directo, pero como vos imaginades ou como pode ser isto? Claro, é difícil, esta é outra pregunta jodida tamén, estúpida, de contame o que vamos a ver en riba do escenario sen contarme o que vamos a ver en riba do escenario, pero que cousiñas se poden deixar aí pinceladas? A ver, eu creo que o bolo vai a ser variado, diverso, eh, eu creo que dinámico tamén, rap, por suposto. E, bueno, ao final tamén toda a dinámica que podemos ter ao ter instrumentos e demais, eu creo que tamén se vai a notar encima do escenario, pero claro, estamos falando agora todavía un pouco sobre construindo a casa polo tellado. A ver, que tamén quen coñeza os que colaboran, pues máis ou menos xa se imaginará por onde poden ir os tiros. Sabes? Si coñezo que fan White e Cernadas, pues sabes que eso, pues que tocaremos diferentes palos, tirando do máis analógico como este primeiro disco e pasando por algo un pouco máis enérgico, ¿no? E logo, pues, incluso tocando paus de electrónica e movidas así, dos temas de White e de Cernadas. Bueno, eso, dinamismo puro. O sea, vamos, Sí, música sin fronteiras. sin fronteras, Música sin efectivamente. fronteras, Diría dinamismo, Antonio Xugueiras. orgánico. Isto é o que define o proxecto. Sí. Estamos para a Diputación, chaval. Sí. Mira, por non roubarvos moito máis tempo e xa despedindo un pouco, outra pregunta, estou xe con preguntas típicas, pero claro, isto se está emitindo finales de ano, está acabando 2025,
hai algún desexo, algún, bueno, de cara ao que queredes para o ano que ven con este proxecto que vos gustaría ou simplemente con, mira, sacamos música, estamos fora, xa con isto estamos contentos e o que veña xa o aceptaremos como sexa. Home, eu creo que eso, evidentemente, o primeiro desexo era o que xa vai a pasar, bueno, cando se publique isto xa pasaría, que ter lanzado o disco, que ao final, polo que estuvemos traballando, pois como o fin último, pero eu se lle tuvera que pedir algo a 2026 é tocar todo o que se poida e propagar a palabra do disco todo o que se nos permita e esperemos que sexa bastante. Esperemos. Sí, sí. Bueno, a ver, eu para mí no, o vinilo na man xa é un pouco a cabeza de elefante, sabes? En plan, xa podo colgar aí no salón e digo, bueno, mira, se palmo xa está guai. Todo o que veña a partir de agora está guapísimo, sabes? É que Eu quero tocar no encendido de luces do ano que ven, de aquí en Mira, Vigo. como proposición. Oh, eso está guapo. Sí, cando diga a Abel aquilo de The Music, tal, quero estar eu detrás, en plan, los tres. é dándolle aí... Sí, sí, Bo sí. propósito. Eso é o que Eso quero. estaría guapo, o que pasa é que eu creo que Abel Caballero non lle caigo moi ben. Bueno, Aquela canción, pero non hai por que No. facelo con permiso, sabes? Claro. Podemos facelo... a chegar con unha batería como destas de banda municipal, non, con rodas. Sí, sí, eu eso, vamos, a tope, a tope. A ver, todo é que metades ou fagas unha canción da Navidad propia de Vigo, Abel Caballero xa vos digo que vai perdonar todo. Bueno, eu xa fixen unha canción da Navidad de Abel Caballero e a mí nunca me chamou por teléfono ni nada, Pero E mira ti, que a él non terás bloqueadas as chamadas de spam, non? Porque igual recoñece o teléfono de spam como chaman dende o Concello e igual por eso non tes a chamada, Pois podría ser, igual teño que revisar, a ver, no histórico. Oye, sería algo curioso, a verdade, vervos a vos xunto a Abel Caballero prendendo as luces de Nadal, Bueno, non sería a primeira vez que se marca un breakdance ou un BMX ou algo así, o sea que, quero decir, estamos no seu terreno. O sea, igual o Nadal non, pero que se vaya a cantar con vos un tema nun concerto en Vigo, pois... Claro, no Marisquiño, por exemplo, que eso sí que é totalmente o seu terreno, o seu lugar onde máis cómodo está, sabes, podría ser perfectamente. Vamos a facer aquí un chamamento. Abel, chámonos aí. Nos facemos un featuring, tío. Podes facer o breakdance sobre BMX, si queres. Se facemos publicidade gratis. Eso. E a ver se empezamos a multar a peña que aparca en doble fila, que teño a calle chea de fillos de puta que non me deixan pasar. Hai que desbrozar, tío, as afueras da cidade tamén, que non todo é o puto centro, me cago en Dios. Hai que hai que aproveitar e pedirlle as cousas a Abel Caballero, que é unha persona moi boa e moi xenerosa e seguro que vos fai caso en todo o que decides, pero xa, o sea, segurísimo. Efectivamente. Logo cando saques isto, saca o corte e lle pos aí arroba No, Abel Caballero. no, isto vai pa clip, Abel Caballero. Sí, sí. Perfecto, perfecto. Aparte, estará contentísimo de que unha persona da Coruña aproveite a súa canle para mandarlle mensaxes de como ten que facelo. Eu non directamente, pero facer vos de como ten que facelo Pero, en Vigo. tío, pero eu son de Vigo e el non, así que ten que calar a puta boca, sabes? ¡Oh! Pois, oye, Aquí acabamos de ganar o pouco respeto que podíamos ter ganado da súa parte. Estás perdido totalmente, xa. Bueno, tío, Isto non o saques no corte, que total a entrevista non vai se di que non, saca isto. É listo. É de Ponteria. rapaces, mil gracias por ter pasado por aquí, por este anaquiño presentando esta primeira parte desta triloxía. Quero felicitarvos polo disco primeiro, pareceume moi interesante, moi guai de escoitar, aínda que teño que dicir que como mandaron nun formato que tiven que ir canción a canción para escoitar, que non o puiden escoitar seguido, e iso me toca las narices, porque a min me gusta poñerme o disco enteiro, e aquí era acabar e darlle, que igual se pode facer, pero eu non sei como, entón iba canción a canción e iso me toca os cojones, pero un disco moi guai, non se me pasou perfectamente escoitalo, ten cousiñas moi interesantes e felicidades tamén polo feito de na toda parte Cibrán como parte principal un pouco de todo, non? Pero con toda a xente que está implicada, de 3 traballos que neste mundo no que vivimos de sinxelos cada pouco, pero sen conxunto, sacar todo isto, me quito la gorra, que non me la quito, que se me van os cascos a tomar por culo, pero me quito la gorra figuradamente para felicitarvos a todos por
por facer isto que me parece un acto non de rebeldía como tal contra a industria musical, pero sí de, mira, se poden hacer as cosas de outra maneira e creo que é para aplaudir. Bueno, pois, joder, moitas gracias. A verdade que nós estamos encantados cos resultados e, bueno, con todo o que virá, que ao final, eso, isto é a primeira parte, moi boa primeira parte, todo se xa dito. Está feo decirlo, pero No, no, bueno, en plan, hai que no, mira, tirarse unha flor. esto yo digo moito últimamente, está me pasando xente por aquí e me di, es que mi mejor disco, mi mejor canción, ou que pedazo de videoclip fixen ou tal, e sempre pasa o mismo que acaba de pasar agora, sempre din, bueno, está feo que diga, no, porque ao final, se vos non estades contentos co que facedes, se non o presentades como un traballazo, hombre, igual pensades que se pode mellorar cousas agora, non? O que falamos, coitades e dices, pues, igual se pode cambiar isto, pero se vos non o presentades como un traballo da hostia, que vai pensar o público? O sea, tens que dicilo Sí, e sí, o podes totalmente. dicir con todas as da lei, ademais. Totalmente. Se no, tamén podes decir que é un pouco mierda e logo a peña que digo, no, eso está guapo, joder, ¿sabes? Bueno, tamén Claro, outra, aí a sí, psicología inversa, ¿no? Claro, sí, sí. tamén Sí, outra sí. forma. Pero bueno, é verdade que, o sea, sendo obxectivos, eu estou obxectivamente moi contento cos tres traballos e con este concretamente que é do que se trata hoxe, pois eu estou moi contento, así como pois outras veces, ao mellor. Evidentemente sempre estás contento, pero do 5 para arriba está 5 e está o 10 e eu creo que isto se acerca máis ao 10 que ao 5. Pois, oxalá o público opine así, oxalá a xente este disfrutando deste traballo, oxalá a xente vos poida ver en directo moitísimo e sobre todo oxalá vos sigades disfrutando do proceso e do camiño como disfrutaches agora e como oxalá que pase moito tempo. Dende aquí, agradecervos a vos novamente ter pasado por esta conversa, agradecerlle tamén, que nunca yo digo públicamente, agradecer a Lucía tamén polas súas xestións, que é unha persona maravillosa, a xente de Tremendo que tamén poñen da súa parte pois, para que proxectos como o voso pois vaya adiante e vos axudan seguramente en cousiñas e este é a vosa casa para todo o que irades, próximos traballos que se presenten completos, aquí se queredes e estades dispuestos, aquí se vos recibe para o que queirades. Gracias, Gracias, Dani, Dani. tío. E a xente que viu isto, gracias por ter visto esta conversa e de escoitar o traballo de Saibran e de escoitar este primeiro disco. Como sempre digo, sin música... Joder, estuvo espesísimo. Como sempre digo, xente, se pode vivir solo con comida e con bebida, o corpo ten nutrientes, o corpo chégalle para poder vivir, pero cando non hai música, xente, eso non merece a pena. Así que, xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo, vémonos onde haxa música e sobre todo que sexa música en directo de Saibran. Moitísimas gracias, xente, vémonos na próxima.